Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Son las 9:23 pasadas. Bos días a todo Leiro, bos días a todos os corredores participantes nesta 37 edición da Carreira Popular de Leiro este ano. Despois de todo o que pasamos, volvemos aquí, volvemos ao que nos gusta, a un domingo de deporte, a un domingo de amistade, nunha das carreiras con máis tradición, nunha das carreiras con máis historia de Galicia, 37 edicións. Pero este COVID, a verdade, que nos trouxo moitas cousas malas, pero tamén certos cambios que hai que velos de forma moi positiva. Novo entorno da carreira de Leiro, aquí no Salgueiral, a beira do río Avia, un sitio precioso, a verdade, que hai que darlle a boa organización. Aí Luis a cabeza. Sí, señor, grandísimo traballo que levan aí desde fai tempo, pensando en fago, non fago, que facemos. E fixadevos, que espectáculo de sitio. Naturaleza pura,
un día que ven acompañando, pero que muy ben. Leiro siempre tuvo récord de temperatura, hubo anos que foron terribles de calor. Y hoy está un día, pero perfecto. Está un día para disfrutar. Y hoy contamos con algo súper novedoso. Por eso que non só hai que darlle os bons días a todo Leiro, a todos os corredores, sino a todos aqueles familiares, amigos e xente que está seguindo en riguroso directo desde este streaming. Novo formato streaming da carreira de Leiro, donde vades ter imaxes en directo tanto da chegada como de certos puntos do recorrido, imaxen de dron tamén. E a maiores no centro do pobo, aí na praza. Tamén retransmisión en directo, donde antiguamente se facía a saída e a chegada desta carreira. Pois tamén van poder estar nunha terraza dos bares de Leiro disfrutando do día e vendo a carreira en directo. Tamén lle recordamos aos participantes que lóxicamente xa o saben, porque seguro que xa leron e requeteleron as instruccións desta nova formato de carreira. E non vamos a ir todos xuntos. Este é un novo formato estilo contrarreloxo. A verdad que a min personalmente no mundo triatlón eso a veces faise nas carreiras por equipos. Esa salida de contrarreloxo, salida por equipos cada X segundos. E a verdad que é un formato tamén moi divertido para dar gas. Así que vamos a ir pouquinho a pouco ahora explicando este novo formato, este novo sistema que non estamos acostumados para moitos de nós, para moitos dos que ides correr. E a primeira carreira despois de que empezara todo este lío. Así que disfrutar tamén deste novo formato. Temos a presencia tamén da Federación Galega de Atletismo, que vai velar porque todo saia ben. O cronometraje de Championship. E pouco a pouco, hasta que chegue esa primeira saída ás 10 da mañá, 10 en punto, 10:00. Vamos a intentar ser moi estrictos para que despois todos os caixos de salida sean exactos. E vamos a ir pouquinho a pouco desgranando como vai ser este formato de carreira. Ostras, Carliños, que tropa aí levas, Cuidado, Se cadra un das mellores estéticas aí do grupo. Sempre me botaba a bronca, pero que faz correndo? Pepe, buenos días. Cantas carreiras levas tú correndo esta, Pepe? 20 carreiras, 20 edicións. Chegaremos nós, algún de nós, alá. 20 edicións leva correndo Pepe. Acórdame cando eu tiña menos de 18 anos, íbamos por aí a carreiras, viño Pepe a buscarme e dice: veña rapá, vamos a correr. Hubo unha época que recorrimos media Galicia todos os fines de semana a unha carreira por aí, unha forma de ver povos, de facer turismo increíble. Iván Ambrosio, Pepe, buenos días. Non o ides creer, pero vos vedes o que hai aquí a miña beira? Streaming, en directo. Podeslle mandar o enlace a na casa a quen queiras e aí o poden estar vendo. Isto é super novedoso, a tecnoloxía chegou! Iván, hoxe tedes un día perfecto para nadar, Bueno, o sitio nese sentido é maravilloso. Non pasa nada, ímonos coller a Ribadavia se algún se deixa ir. Pero ainda que hoxe non está un día de calor, isto un día de moito sol, un día de moito calor, sería perfectísimo ao chegar de correr, meter aí as patiñas, a refrescar neste entorno maravilloso. E a verdade é que temos que tamén, a parte da organización, aí con Luis a cabeza, temos que darlle a enhorabuena tamén ao Concello de Leiro, porque vos fixadevos o traballo que aquí hai de preparación do entorno, todo desbrozadiño, todo super curioso. A verdade é que hai que darlle a enhorabuena, porque ter un entorno nesta época con tanto sol, que chove, que tal, ter este entorno así tan ben, é para darlle a enhoraboa. E de paso vamos recordando a todos os corredores, vamos dando caña nese sentido.
Temos, pois, protocolos este ano por toda circunstancia no COVID temos que cumprir eses protocolos para a seguridade de todos e para afianzar que as probas deportivas podan volver con seguridade. Isto ten que volver. Temos que levantar outra vez todo. Así que vamos sernos responsables, vamos intentar facernos as cousas ben. E iso vai provocar que podamos ir pouquiño a pouco a normalidade que nos conocemos. E para eso temos aquí un circuito que vai en sentido contrahorario. Un circuito que terá aproximadamente, bueno, pues non sei, uns casi 400 metros, máis ou menos terá, 200 en cada tirada, máis menos. E aí onde temos que intentar respetar, pois, o uso de mascarilla, porque ahora mismo ainda non, pero vai seguir xuntando xente, o sea que intentar respetar, pois, o uso da mascarilla neste circuito de calentamiento, sobre todo cando empeza a haber un poquinho máis de ambiente de overbooking. E intentar tamén respetar, aínda que estaban ben indicados cas flechas, intentar respetar esa dirección única, vale, para non cruzarnos con outros corredores. E logo, cando nos esteamos acercando a esa hora, vamos a ir colocando aquí ao lado deste arco azul, por aí vamos ter a entrada, ao lado deste arco azul, dos distintos caixóns. Empezaremos polo caixón número 1, chamaremos eses 5 corredores. Ostras, que presencia máis guapa temos aquí. Auténtica Zuninho Anxo! Pero que traes aí? Que máquina é esa? Non te prometo que cando chegues volva a estar aí. Anxiño, acordaste un ano que viñamos a carreira de Leiro que fomos na bici e tú pinchaches e hubo que chamar a Ceo de Terra para que te viñeran a buscar e chegamos a carreira de Leiro, que debía ser a 32 edición. Estamos na 37 xa. E antes pasou Pepe por aí, Pepe, o que facía canicross, dixo que levaba 20 edicións. Non sei se chegaremos nos a tantas, Vámoslo intentar, vámoslo intentar. Vamos facer hoxe ben os deberes para acercarnos a ese número de carreiras que fixo Pepe. 20 edicións da carreira de Leiro leva, home. Increíble, A verdade é que creo que entre as carreiras máis lonxevas de Galicia, aparte da San Martiño, a carreira de Santiago, está esta de Leiro. Pioneros en Leiro. A verdade que un gran concello apoiando sempre o deporte, non só no atletismo, tamén no triatlón. A eso sí que hai que dar gracias. A verdade que os equipos que se involucran e queren organizar, eso, pois, é o que fomenta o deporte, pero tamén o apoio dos concellos, o apoio das institucións, para facilitar que se podan realizar estes eventos que ao final teñen un grandísimo, se non que pregunten a Luís, grandísimo traballo por atrás. Moitas horas para que todo encaixe. Son agora mesmo e 43. Recordamos que as de 00:00, cousa importante, o 2 segundos, dará comezo esta carreira de Leiro. Carreira popular de Leiro, pero cuidado, cun aire moi profesional, un aire de moito nivel, ca presencia da federación, ca presencia de grandes corredores. Alejandro Fernández, cuidado xe o que vai facer. Tamén temos a Bochaív Nars, a Carlos Porto. Hoxe a verdade é que temos a grandes corredores, tamén a grandes corredoras. Temos a Edimar Brea, unha grandísima corredora, tamén trialeta, como se defende. Tamén temos nese ranking a Begoña Domínguez,
Hoxe hai palmarés, hoxe vai haber moito nivel aquí en Leiro. Pero con este novo formato, o que entra primeiro en meta, mellor non é o gañador. Hai grandes posibilidades que así sexa, porque no primeiro caixón está Alejandro, están realmente o palmarés. Está aí o palmarés no primeiro caixón. Pero, por exemplo, na categoría femenina temos a Edimar, que sale no cuarto caixón, na cuarta tanda. A Begoña Domínguez, que sale na segunda tanda. Ollo, hasta o final, todo de rabo, o sea que hasta ven as clasificacións. Non podemos deixarnos guiar solo pola liña de meta. No apartado masculino, creemos que sí, todo vai ben, todo vai ben. A ver se o respetan e non hai ninguna cousa rara. Temos un total de 52 tandas, que onde vos vou ir recordando como vamos ir facendo. A cuestión é que, según vos sepades en que tanda estades, que iso é importante, que vexades en que tanda ides a ir, mirade no listado, pois xa vades tendo conta en que tanda estades para estar atentos. Eu con todo eso, todo momento, vou ir avisando a que tanda vou chamar. Cando esteamos aí a minutos, empezaremos a chamada tanda 1, tanda 2, tanda 3, tanda 4 e tanda 5, que se van ir colocando xa en liña de salida. O sea que cando esteamos moi preto, chamarei as 5 primeiras tandas, estarán xa colocados, e destoparvos un cono azul dentro desta parrilla de saída, un cono azul donde sería a posición de cada persoa. Chega a tandada, colócase ao lado do seu cono, cada tanda teñen 5 conos, e é importante intentar respetar esa distancia de seguridade, moi importante. Respetamos a distancia e tamén a mascarilla. Solo quiero estar junto a ti para poder recuperar todo ese tiempo que perdí. Quiero sacarme este dolor, ya no puedo seguir así, la vida se me va a acabar.
minutos exactamente, 6 minutos, o sea que corredores, últimos que cementos, últimas voltas, últimas progresións. Dar gracias tamén a Badal Novas por a súa cobertura de noticias aquí a nivel comarcal. Así que, corredores, si Ramón non me dice nada novo, empezaremos a facer un pequeno resumen rápido. I take care of your love, baby, don't hurry, be happy. I take care of your soul, I give you there, if you won't play. I take care. Grandes presencias, aquí temos o terrible, o volador, Iván do Campo. Of your soul. Iván, ¿tú crees que si me froto a ti pegaráseme algo? ¿Y si frotamos los gemelos? Gemelo con gemelo. Uf, si se me pega ese ritmo de 3, a mí yo non aguanto. 270 participantes, donde xa antes falando ahora e con Badal Novas, foi imposible acoller a máis participantes por motivos organizativos, xa que as saídas van ser cada 20 segundos, a última tanda vai ser aproximadamente ás 10:17, 10:18, por aí andará ca última tanda. Dime, Luis, dime. Should let me go. Take by the wine. I take care. Acaba de decir Luis que iso é importante tamén recordalo. Hubo xente, despois de tanto tempo sin carreiras, hubo xente que se esqueceu o seu chip. O sea que importante que le vedes tanto o dorsal que tiñades asignado, vale, como o dorsal que vos asignaron con novo chip, vale. Todos aqueles que vos acaban de dar un chip porque esquecestes o voso, tedes que levar os dous dorsales. E ahora, en breves, que axuda tamén da Federación, vamos ir xa facendo as tandas de saída. Este novo formato desta 37 edición da Carreira Popular de Leiro. E seguir dándolle os buenos días a parte de todos os corredores que vos acaban de incorporar ese circuito de calentamiento. Darlle tamén os buenos días a todos os seguidores que vos están vendo en streaming. Temos unha cámara na saída, outra na chegada. Tamén temos, buenos días, Sandra. Hola. Tamén temos un dron que vai estar sobrevoando o circuito. E toda a retransmisión vai ser en riguroso directo en streaming. When you came, Esta verdad que é super novedoso. afraid you'd let me go. Podemos seguir os nosos familiares, os nosos amigos, os nosos compañeiros de clube sentados na terraza ou desde a nosa casa. So fragile. Oxe no palmarés temos a Alejandro, a Carlos Porto, o gran mister Iván do Campo. Grandes corredores aquí nesta 37 edición da Carreira Popular de Leiro. En o apartado feminino, a Edimat Brea, a Begoña Domínguez. Bo palmarés tamén, bo palmarés, 52 tandas de saída. Así que vou ir empezando a chamar a primeira tanda. Non sei se Ramón está preparado. Imos chamando a primeira tanda. Que se vayan acercando, aparte vos ides xa controlar en que tanda estades, o sea que vos podedes ir arrimando. Chamamos primeira tanda, dar de 0-0 segundos, que é importante, ese 2 segundos. Primeira tanda, José Canda Louzao, Alejandro Fernández, Amadeu Aval, Bouchaib Nassar e Carlos Porto, que se vayan acercando aquí a carón deste globo azul. Aquí vamos ter a Ramón, así que esperad aquí un segundo que vos van xa colocando.
temos tamén Horda Federación, deixar o circuito libre, que podan correr, arrimadevos un momentiño. Así que, primeira parrilla, a José Candalozao, Alejandro Fernández, Amadeo Aval, Bocha Inasar, Carlos Porto. Si estades aquí xa podedes ir pasando a vosa parrilla. Si queredes, Alejandro, podedes ir xa vos colocándovos. Tedes un cono. No último caixón tedes aí un cono cada un. Son 5 conos en cada caixón. Por favor, ide xa pasando. Primer caixón, non sei se estades todos por aquí. Primer caixón, José Canda, Alejandro Fernández xa está, Amadeo Aval, Bouchaib e Carlos Porto. Ese é o primeiro caixón. Si poden xa ir pasando. Hai que levar dos dorsales. Os que tedes o chip novo, sí, é un pouco incordio. Vale, vou chamar xa o segundo caixón, vámonos ir colocando. Segundo caixón para Begoña Domínguez, Luisa González, Iván López Ambrosio, vamos Ambrosio, José Fernández. Ostras, José Fernández, pasa para dentro, eres un máquina. A José, ya Iván do Campo, vamos pasando. Tedes o segundo caixón, xa vos van ir colocando. Por favor, cada persona no seu cono. Vamos respetar máis adiante. Hai 5 conos primeiros, que é o primeiro grupo, outros 5 conos que é o segundo grupo. No, alá, a carreira sale hacia lá, A carreira sale hacia onde está o reloxo. Tercer caixón. Vamos a ir colocando a Luis Iglesias, a Simón González, a Diego Babarro, a Ahmed El Mauri e a José Manuel Casado. No terceiro caixón, si poden ir xa pasando. Recordade que algún estades aí despistado, a saída é hacia onde está o reloxo de Championship. Primeiro caixón alá, hai 5 conos. Segundo caixón, outros 5 conos. Terceiro caixón, hai outros 5 conos. E agora quedamos o cuarto e o quinto caixón. Vos estades aí ben colocados. Cuarta tanda, a Julio Novoa, Alejandro Montero, a Óscar Guerra, a José Antonio Paz e a Edimar Brea. Xa podedes ir pasando. Estamos no cuarto caixón. Aí acaba de dar comezo a primeira saída. Recordade que ahora cada 20 segundos. Quinto caixón, rápido todos. Javier de Dios, a Jordi Carrasco, a Diego Martínez, a Jesús Fernández e a José Omil, que vayan pasando ao quinto caixón. Recordamos, Javier de Dios, Jordi Carrasco, Diego Martínez, Jesús Fernández y José Manuel Omil. Vale, sexto caixón, rápido, Fernando Reino, Roberto Espiña, Albino Fernández, Sergio Requeijo y Alejandro Fernández. O siguiente caixón, xa rápido. Recordovos, sexto caixón, Fernando Reino, Roberto Espiña, Albino Fernández, Sergio Requeijo y Alessandro Fernández. Séptimo caixón, rápido, Francisco Javier, José Mira, Adrián Lima, David Domínguez, Amancio Raña. Sexto caixón, rápido. O sétimo, estamos no sétimo. Vamos ao octavo caixón. Marcos Vidal, Manuel Folgueira, José Antonio Burgos, Marcos Rodríguez e Benito Miranda. Este é o octavo, ¿sí? Repito, octavo por si acaso. Marcos Vidal, Manuel Folgueira, José Antonio Burgos, Marcos Rodríguez e Benito Miranda. Novena tanda. Repito tanda 8. Marcos Vidal, Manuel Folgueira, José Antonio Burgos, Marcos Rodríguez e Benito Miranda. ¿Sí? Vale, novena tanda. Rápido que veñen. Iván González, Ramón Canosa, Miguel Iglesias, Aldo Regueira e David Senra. Estamos no noveno para dentro. Vuelvo a repetir, Iván González, Ramón Canosa, Miguel Iglesias, Aldo Regueira e David Senra, que ese é o noveno caixón. Vamos polo décimo. Vamos ir a tanda número 10.
Manuel Sobral, tanda número 10, Manuel Sobral. Víctor García, Javier Toro, Jesús González e Ángel Conde. Ángel Conde tamén que andaba por aí nesta tanda número 10. Vamos xa chamando a tanda número 11. Xosé Pérez, Francisco González, José Benito Gómez, Nacho García, Jordi Silva. Tanda 11, tanda 11. Vamos, Benito. Vamos, José. Vamos chamando a tanda 12. Estad atentos que vamos rápido. Tanda 12, David Gómez, Cristian Dalama, José Luis Simóis, Eugenio Chamorro e Adrián Vijande na tanda número 12. E xa pasando tanda número 10, iremos preparando. Vamos a tanda número 13, Fernando González, Alberto Rodríguez, Manuel Ulla, Marcos Rodríguez, Manuel Costa, tanda número 13, vamos rápido. Xa vou chamar a tanda número 14, Jorge Pereira, Luis López, José Ramón Rodríguez, Manuel González, José Montoto. Vamos a ir rápido, tanda 14. Vamos, José Montoto. Tanda número 15, Roberto Feijó, Fernández Pombo, Hugo López, Iván León, Santiago García, tanda número 15. Vamos. Rápido que está de 6 a punto. Rápido que está de ahí. Tanda número 16. Eliseo Fabello, Luis Hermida, José Toledo, Javier Odriazola e Fernando Fernández. Rápido ahí a tanda 16. Vale, tanda 17. José Manuel Moraes, Alberto Arias, Alfonso García, Juan José Milego e Roberto Senra. Tanda 17. Tanda 18. José Antonio Romero, José Vázquez, Francisco Domínguez, José López y Alberto Rodríguez. Que sea tanda 18. Vamos, José. Pasamos a tanda 19. Juan Rivas, Germán Quiroga, José Cortón, Javier Janeiro, Ramiro Gutiérrez. Vamos, Javi. Tanda número 20. José Manuel Casas, Juan Carlos Monteagudo, Manuel Fernández, Manuel Diz, Miguel Parcero. Que a tanda número 20. Vamos rápido. Tanda número 21, José Benito da Cuña, Juan Carlos Raña, Gabriel Oscar Teixeira. Vamos, Gabri. Pablo Alonso, Diego Sierra. Ese a tanda número 21. Vamos a tanda número 22. Vámonos preparando a tanda número 22. Sería José Luis Requejo. Vamos, Requejo. Óscar González, Alex Vázquez, Jorge Rodal, José Luis Rosende. Ahí está Pirri. Bueno, íbamos colocando aquí a siguiente tanda. Tanda número 23, colocámonos aquí. Cristian Feijó, Francisco Iglesias, Ángel Bello, José Fernández e Iván Andelo. Bien. Ahora vamos bien. Está de 6 a todos listos, preparados. Maravilloso. Ven. Ahí estamos a punto de ver salir otra tanda. Levamos ya 6 minutos con salidas. Tanda 24, vámonos arregando aquí a Beira, Rogelio Valbuena, Mónica Novoa, David Lorenzo, vamos David, Manuel Argibay, Santiago Soya. Carlos, véxete nervioso. Vamos a chamando a tanda 25 que se coloquen aquí a nosa Beira. Tanda 25, Alino Vázquez, a Silvia Rodríguez, a Bernardo Alonso, a Manuel González y a Óscar Casas. Ahí tenemos a Silvia en esa parrilla. Vamos ya preparando, así vamos con máis margen. Vamos ya preparando a tanda número 26, Roberto Miranda, Óscar Garrido, José Manuel Gil, a Javier Martínez, José Alberto Fernández,
Cómo me gusta este formato de contrarreloj. Ahí, chispilla, chispilla, vidilla en esas patas. Tanda 26, muy bien. Vamos a tanda 27, ¿verdad, Ramón? Y fin, buenos días. Ramón, tanda 27, ¿no? Veña, tanda 27, Javier Lourido, Javier Alonso, César Levoso, Roberto Carlos Espiño, Miquel Regenio, un tal Michel que debe ser de la zona de Boborás. ¡Vamos! Cuidado con bicho cómo anda. Vamos a tanda 28, Patricia Varela, Rubén Penas, Manuel González. Aí tamén temos a Xenxo Lasso e a Xurxo Raña nesa tanda 28. Vale, pasamos a tanda 29, Ramón. Pasamos a tanda 29, Miguel Ángel Santiago, a Marcos Pérez, a Jonathan Rivas, a Carlos Caride e a José Ignacio Zas nesa tanda número 29. Vamos ir xa preparando a tanda número 30. A Luis López Iglesias, David Zotero, Antonio Fernández, Eladio Diz e Pedro Alonso. Nesta tanda número 30, xa colocámonos aquí da tanda número 31. Vexo que todo está xa ca tanda na cabeza. Estupendo. A Martín Fernández López, desconocido este, Martín. Vamos, bicho. A Inés Valentín, a Eduardo Estevez, a Luis Miguel Estevez e a Paula Rosales. Nesta tanda número 31, xa chamamos a tanda número 32, José Manuel Pérez, Pablo Velasco, Óscar Balbuena, José Luis Estevez e Juan Carlos Pérez García. Cuidado, nivelón aquí. E sempre me dixeches, e tú pa que corres, e caiche na enfermedade, ona estar na seta. Tanda número 33, José Alejandro Gándara, Ramón Alonso, Natalia Sánchez, Ramón Sánchez e Antía Abad. Nivelón tamén nesta tanda, Ramón, por favor. Aí temos a Ramón. Buenos días. Ramonciño, a que tanda pasamos ahora? 34, vexo que estás aí atento. Eladio García, Aladino Graña, Nuria Baz, Santiago Méndez e Miguel Ángel Cabaleiro. Nesa tanda número 34 pasamos xa a tanda 35, nos colocando aquí o meu carón Marta Mojón, Raquel Castro, Suso Cousillas, Pablo Gil e Miguel Ángel Pío. E... que pasou aquí? Que vai quedando menos xente. Vamos a tanda número 36, Pilar Iglesias, Samuel Gómez, Julio Blanco, Beatriz Rodríguez e Carlos González. Ahora hay nervios, ahora cando nos acercamos empezan as pulsacións, taca, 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 os gemelos están saltarines. Ramón, como vai o bolígrafo? Vamos a tanda número 36, verdad, Ramón? Cuidado, que estaban todos retentiva. Vamos a tanda número 37. Margarita Blanco, Carlos Pérez, Esteban Gil, Carlos Iglesias, a Jacobo Ribeiro. Vamos. Tanda número 38, a Sira Cebreiros, a Marta Ferreiro, a Manuel González, a Miriam Rodríguez y a Elena Esteban. Pasamos a tanda número 39, ¿verdad, Ramón? Tanda número 39, a Consuelo Lorenzo, a Alberto González, a Begoña Pérez, a Roberto Carlos Sánchez y a Raquel Estevez. Tanda número 40, están ahí súper atentos. Tanda número 40, Raluca, Poemar, a César Gil, a Francisco Bao, a Luis Otero y a Rubén Alfaya. Nesa tanda número 40, vamos a tanda xa número 41.
Ahora tú tes un novo dorsal, non? Ahora pasou Rubén Alfalla nesta tanda número 40. Vamos a tanda número 41. Si pasa algo, tranquilos, que aí hai unha opción dunha repesca ao final. Tanda número 41. Cándido Ferreiro, a José Taboada, a María Vide, a José Losada e Antonio Barroso. Nesa tanda número 41. Tanda número 42, Emilio José López, a Jacobo Paz, a Francisco Ramón Ouviña, a Carlos Capa e a Juan Carlos Ferro. Esa tanda número 42. Vamos a tanda número 43. Carlos Vázquez, Pablo Graña, Rubén González, Manuela Rodríguez e Ángeles Iglesias. Na tanda 43. Tanda 43, vamos aí. Ben, Rubén, aí vas. Tanda número 44, Santiago Rodilla, Marisé Astorga, José Ramón González, Javier Nogueira e José Antonio Estevez. Na tanda 44. Imos ca tanda 45, non? Carai. Talla 45, non? De pé, que é que teño eu. Temos a Cora, temos a María Rodríguez, a José Luis Álvarez, a Sergio Soto e a Sonia Otero. Sonia. Cuidado. Está fina, chaval. Está fina, Sonia. Aí estamos. Vale, pasamos a tanda 46. Temos a Melquisedec Rodríguez, a Manuel Santeiro, a Mario Álvarez, a Alberto Álvarez e a Susana García. Nesa tanda 46. Ramón, que nos pillan los primeros ya. Siguiente caixón número 47, María Iglesias, Sergio Ares, María Álvarez, Diana López, Emanuel Quintairos. Vamos aí, ánimo, tanda número 48. Tanda número 48. Vou ir chamando a Diego Rodríguez, a Marta Pumar, a Manuel Pérez, a Diego Hernández e a Pablo Blanco. Sí? Na tanda número 48. Tanda número 49, Cristina Crego, Daniel Sotelo, Sandra Vázquez, a José Luis Méndez e a José César Fernández. Nesa tanda número 49. Tanda número 50. Estaredes aquí. Victoria Esteves, Rubén Rodríguez, Serafín, corre na casa, Serafín González, Marta Cabana, falto cheu, Serafín, hoxe falto cheu. E a Hugo Juste, nesa tanda número 50. Tanda número 51. Tanda número 51. Temos a Elena González, a Patricia García, a Emilio García, a Aitor Amado e a Alfonso Rueda. ¿Tú eres Manoli? A Cristina, vale. Quedaríanos unha última tanda, a 52, con Manoli. Que aquí ahora faremos a repesca neste último. Cuidado, como quedou isto libre? Queda aquí un participante, que a mellor pode ir nesa tandada. E non queda ningún participante xa fora. Están todos en carreira. Recordamos que as 10 puntos saíron os primeiros, donde estaban tamén os favoritos. Pero digo eu que non pare o ambientillo, que Leiro, vamos arriba. ¡Vamos a festa do deporte! 100 metros por diante. Bueno, realmente os primeiros xa están casi no quinto. Teñen un avitallamiento no kilómetro 5. Outro avitallamiento no kilómetro 7 e medio. A verdade é que
está o recorrido espectacular. Paco, a verdad que hai que darle enhorabuena ao servicio de mantenimiento porque está increíble. Está increíble. Tanto Salgueiral como todo o entorno do río. A verdad que Leiro e diferente. Sitio increíble para vir pasar aquí o fin de semana. Vir tomar algo, dar un paseo aquí polas marxes do río. E despois ocios hai e moitas. Probar un auténtico ribeiro. Gastronomía a tope. Balnearios. Natureza. ¿Qué podemos pedir? ¿Qué podemos pedir? Vivimos nun auténtico paraíso. E ainda pa máis, si podemos sumar fomentando o deporte. E para que isto sea posible está claro que desde as administracións esa axuda que fan para os organizadores ao final iso agradecese moito. É a maneira de evolucionar no deporte. E vos fixadevos este novo formato, un formato moi forzado polo tema das distancias COVID, pero un formato diferente pero moi chulo. Moi chulo para xente que lle gusta dar gas, este formato de contrarreloxo, este formato onde pode realmente exprimir de sacar unha moi boa marca. E se non atentos cando cheguen os primeiros, cando chegue seguramente Alejandro, a que ritmo aquí vai chegar? Todos os que corremos, todos os que salides a trotar sabedes o que son os ritmos de carreira. E moi seguramente aquí chegue a un ritmo de 3 minutos o kilómetro, que iso é unha barbaridade.
que retirarse aí por molestia. A verdade é que era o gran favorito. A verdade, a nivel provincial, a nivel gallego, auténtico máquina. Tuvo aí un percance, lesión, e tuvo que abandonar. Así que está a cousa aberta, está a cousa moi aberta ahora entre Luis Iglesias, José Canda. Tamén temos a Carlos Porto. Vai a haber nivel, así que vamos a estar atentos. En breves ten que estar a punto de chegar a cabeza de carreira. Recordade que estamos emitindo en streaming en riguroso directo, que aí temos a imaxe de dron. Vamos acercar aquí aos compañeros que están facendo o streaming. Aí estamos vendo en directo esas imaxes do ponte medieval en Ponte San Clodio, como están pasando aí os corredores. Aí acabamos de ver pasar a Martín nesa Ponte San Clodio. E aí temos a cabeza de carreira que está seguindo ahora mismo o dron. Veñen aí pola beira do río, acercándose a esa área recreativa que temos aí ao carón, cerquiña deses dos vestuarios onde facemos o campo, onde está o campo da festa. Aí temos cabeza de carreira, non chego a ver quen é. Aí se está acercando, está pasando agora mesmo por donde aparcan os coches nesa zona recreativa. Aí se está acercando xa ao campo da festa. Está nos últimos metros. Vamos xa preparando esa liña de meta. Xa vemos o lonxe alá o corredor. Está nos últimos 400, 500 metros. Deixamos tamén libre esa ponte que cruza aquí o río Avia. Imágenes de dron, a verdad que espectaculares. Aí se está acercando xa o corredor. Está xa nos últimos 200 metros. O público, vamos a aplaudir a cabeza de carreira. E temos a bici que vai abrindo. Temos aí cabeza de carreira. Quen ven? Ritmazo. Si non me equivoco, temos a Canda. Quen temos aí en cabeza de carreira? 26 minutos. E aí temos entrando en liña de meta a José Canda. Nora José, boa. Y entrando nesa segunda posición a Carlos Porto. Menudo cambio, menuda sorpresa. Muy bien, José Canda. Ritmazo. 26 minutos pasados. Aí vemos xa tamén o terceiro corredor. En principio esta podía ser o podium final absoluto, pero ojo, salieron en tandadas. Non sabemos se hai alguén nalgúna tandada que poda dar a sorpresa. E aí está entrando en liña de meta Simón González. Moi bo ritmazo. Xa temos os tres primeiros corredores en liña de meta. Noraboa Simón. Mira quen temos aí entrando. E aí van no campo. Carreirona Iván do Campo. Buena. Carreiraza. Ojo que Iván do Campo salía na segunda tanda. Así que recordade que podedes tamén en Championship seguir en directo as clasificacións, incluso paso intermedio por a alfombra que hai intermedia, podedes metervos en Championship
norte y aí seguir a retransmisión en directo. Así que xa temos os 4 primeiros corredores aquí. Ritmo increíble tamén o Iván do Campos e Alindo na segunda tandada. Impresionante. Solo pena para Alejandro esas molestias que o fixeron abandonar. Eso tamén a veces esa oportunidade que aí tuvo José Canda. Carlos Porto, muy bien José Canda, ritmazo. Un tío que se defiende muy bien no monte, pero increíble aquí en este circuito totalmente chairo. 8 kilómetros, 300 metros, muy rápidos. Un recorrido que pasaba por Ponte San Clodio, ese ponte aí en a Ponte Medieval muy bonita. Después viñan ata o centro de Leiro, pasando por cerca do cuartel, biblioteca, o centro de Leiro que é moi bonito, pasaban ao lado do cine, todo o paseo do río. Aí temos Albino entrando en meta. Esto atletismo. Y ahora queremos aplausos para Edimar. Ahí entra Edimar a línea de meta. En menos de... Después tenemos que estar atentos a clasificación porque os reloxos se poden nos engañar. Hai que contar de que foron salindo en caixón de cada 20 segundos. O sea que o reloxo que temos mesmo aí é da primeira tanda. Ese reloxo é o reloxo da primeira tanda. E aí quero escoitar aplausos. Para Luis. Xa non solo por corredor, por persona, sino tamén por todo o traballón a nivel organizativo que aquí ten Luis. Enhorabuena, tío, enhorabuena. A ti e a todos os que te axudaron a facer posible este evento. Recordad que en Championship en resultados.live podedes ir seguindo os resultados en directo en resultados.live na página de Championship. Aquí temos unha grandísima tropa do atletismo marenteiro entrando xuntos nesta liña de meta. En Championship, resultados.live, aí podes ir seguindo a entrada en línea de meta. E aí temos entrando a Luisa González en línea de meta tamén completando estes 8 kilómetros 300 metros. E ahora temos ao fondo a Begoña. Vamos Begoña, vamos arriba. Aí temos a Begoña nese último sprint de liña de meta. E tamén entrando aí Xosé do atletismo marenteiro tamén. Xosé, moi boa. Esa canteira do Beris Trialón, buena Xosé. Patazas aí o tío. Gran corredor, pero tamén moi bo ciclista. O mellor incluso. Aí acaba de entrar tamén Adrián Línea do atletismo marenteiro. Recordade que hai un desfase de 20 segundos entre algúns corredores, hai que non fiarnos dese reloj. Aí temos a Anxo Ángel Conde aí entrando tamén en liña de meta. Despois de vir na bici, aí está facendo pernas.
Ansiño, prepárate con atrás, veñen fuerte. Yo sé que tú estás muy arriba, Noraboa, animal, sí señor, 8 kilómetros 300 metros. Quedan para sacar moito a Carbonilla. E mentras en streaming seguimos a carreira en directo, donde podemos ver así tantas imágenes de dron. Ahora estamos aí vendo un pequeno resumen das mellores imaxes. Aí temos ahora imaxen en directo aí antes da Ponte das Poldras. Aí vemos ahora mesmo esa ponte que cruza o río Avia, un sitio fermosísimo. Vemos corredores que realmente dan ahí todo en esos últimos metros. ¡Vamos, Ambrosio! ¡Vamos, Ambrosio! Ahí en línea de meta Ambrosio, que se ve que forzó a máquina máximo. Primeira carreira na nosa contorna despois de todo pasado. Toca volver a disfrutar, toca facelo con seguridade. Unha vez que os corredores van pasando a liña de meta, proporcionaselles xel hidroalcohólico e unha mascarilla nova para que podan andar por esta zona que está restringida aos deportistas de forma segura. Aí está entrando Óscar tamén en liña de meta. Aí temos esa imaxen en directo en streaming da liña de meta de como están entrando os corredores. Esa imaxen da Ponte das Poldras. Aí tamén temos que acaba de chegar Alberto Rodríguez do atletismo arenteiro. Moitas caras coñecidas hoxe temos aquí da nosa provincia. Corredores dos equipos máis cercanos. Hoxe foi pena que por a logística non se pudo emitir a máis corredores. Aínda así, 270 corredores é un grandísimo número para facer unha boa festa do deporte. Era imposible logísticamente, dado que ben vistes as salidas que eran axustadas e pouco tempo pasou desde a última salida hasta que chegara aquí o primer corredor, hasta que chegara aquí José Canda. Por eso non se pudo admitir a máis corredores. Esperemos que a cousa permita que todos podamos participar. Bonita carreira, bonito circuito. Recordade que ahora tedes aí unha mascarilla para cada un, estar na zona reservada para deportistas de forma segura. E ao final de todo tedes ali avituallamiento, a vosa bolsiña individual para evitar un pouco a higiene, que nadie toque o do compañeiro, xa todo embolsado, empaquetado. Son os novos protocolos. E mentras siguen chegando participantes, aí exprimindo esos últimos metros destes 8 kilómetros 300 metros aquí no Salgueiral, unha das zonas preferidas por os veciños de Leiro, de concellos alrededor, que veñen aquí a pasar unha tarde maravillosa dando unha volta por este entorno. Vemos xente que intentou forzar ao máximo buscando a súa mellor marca. Non hai problema, temos zona amplia para esparcirnos. Tranquilos, recuperade, tedes toda a recta esta para recuperar, coller aire, poñer a vosa mascarilla. Aí temos a Javier Janeiro tamén entrando en meta. Si vedes algún corredor con dous dorsales, non quer dicir que corra por dúas personas, sino porque teñen que levar outro chip, e tiveron que levar o dorsal do novo chip. E xa che baixou ahora por aí. Aí temos tamén a Nacho entrando en meta. Noraboa, Nacho. A Pepe aí tamén entrando en liña de meta. Buena, Pepe, buena. Y eso que prefería ir ahí detrás tú, siguiendo esos gemelacos, apretándote. ¡Vamos!
keep until today. Carrera popular con un formato totalmente diferente, un formato super pro. ¿A qué no le gusta competir? Popular, pero también nos gusta competir. También nos gusta sacar un cuchillo y salir a tope a disfrutar. Saber dónde están os nosos resultados despois de meses de entreno. Por fin chega a motivación, por fin chega a competición. Pouquiño a pouco, si todos o facemos ben, podemos coller esta inercia de parece que vida normal, volver ás nosas aficións. Long story short. 29 minutos desde que se dio a saída. Vendo as pantallas que tenemos aquí de streaming en directo. Ahora mismo retransmitiendo esa línea de meta. Bueno, ahora estamos ahí viendo distintas imágenes. Esta de línea de meta, 39 minutos, 30 segundos. Ahí tenemos esas imágenes de dron, ahí vemos o pueblo de Leiro. Vemos que xa no circuito de Leiro aí xa veñen os corredores moi estirados. Para que esté un formato espectacular donde podemos seguir distintas zonas da carreira. Un equipo de streaming en directo vai focalizando distintos sitios ahora mismo donde estamos vendo esa línea de meta. Vemos ahora tamén aí a Ponte das Poldras aquí cruzando o río Avia. Ese pase polo centro de Leiro seguro que tamén foi todo un espectáculo para os que están ali seguindo tamén en streaming, en directo, tanto as imaxes como ven pasar a carreira xusto ao seu lado. Formato totalmente diferente. O ano pasado ali estaba a meta, ali estaba a chegada, a saída tamén nese centro de Leiro. E ahora que era un entorno espectacular, pero ollo tamén onde estamos este ano, que zona máis bonita de Leiro, que zona, que espacio aberto, donde sí que nos permite manter esas distancias de seguridade, donde sí que nos permite expandirnos máis. A verdade é que o zona espectacular para un evento como este. E moitos me preguntaban, ano será salida conjunta como recordamos de antes, ¿no? Salidas aí todos xuntos, pois non se sabe de calá, pero realmente este formato tamén ten unha chicha guapa, este formato aí de salir sin o mogollón, de salir un pouquiño máis separados con espacio, de poder xa salir forzando a máquina desde o inicio. Cuidaos, que están entrenados e les gusta levar aí ese saborciño na boca a tope. Un formato tamén moi divertido, moi chulo, para poder salir desde o minuto 1 a ritmo e mandarte eses 8 kilómetros sin ningún obstáculo, sin nadie que poda molestar. Es un formato que para xente competitiva, un formato precioso. E a nivel ambiente, pois, que decir, estar vendo pasar corredores constantemente sin pasar solo un mogollón, corredores a tope por todos lados. E tamén lle dá un ambiente moi chulo, sobre todo para os acompañantes, familiares, amigos que poden ir ver a carreira. E vos fixatevos desde aquí, que imaxe máis bonita aí da Ponte das Poldras, aquí neste entorno maravilloso en Leiro. E tamén me acaba de dar Sandra, voluntaria máis aquí desta super organización, un chip amarillo que alguén deixou, a verdad que non sabría decir de quen pode ser, pero se non despois dámos yo a Champion, e xa el nos pode decir de quen é o propietario. E mentras aí acaba de chegar Óscar, aí chega Gabri tamén. Os corredores, xa temos en liña de meta o máis grosso de todos os corredores. Recordade que tedes aí mascarilla para colocar e estar na zona reservada para deportistas de forma segura. Tedes avituallamiento.
de vida sólidos para recuperar. Si é certo que este ano cos protocolos COVID non pode haber vestiarios, bueno, este ano é así, a verdade que o día acompaña moi ben, non fai frío, o día está bo, o sea que respétase. Teño tamén eu aquí na miña posesión unha chave dun coche que apareceu no circuito, por se alguén a boza en falta, pois teño eu aquí, o sea que seguramente alguén lle queo do bolsillo. Aí acaba de chegar tamén Mónica, aí saludando a unha compañeira de atletismo enteiro. Mónica, ritmazo levaba de seguir llaneando, E aparte, cuidado, que estábamos en directo co dron mirando, vigilando en streaming, o sea que algún familiar tamén seguiu. Isto en plan mapoma, super pro, Recuperar ahora. Gel hidroalcohólico y té de mascarilla. Formato totalmente novedoso, poder seguir unha carreira en directo. 44 minutos desde que saiu a primeira tanda. Recordade que na página de Championship Norte, no apartado resultados.live, aí podedes ir seguindo os resultados en directo. Metedevos en www.resultados.live e aí xa podedes seguir os resultados en directo da carreira. Vou eu tamén incorporar aí para ver os resultados que se van tamén actualizando no momento que vai chegando cada corredor. E se entrades nesa página resultados.live xa vades ver a carreira de Leiro, pulsades na carreira de Leiro, entrades na clasificación absoluta e aquí é onde podemos ver, pois nesa clasificación podedes ver pois tanta clasificación masculina como femenina ou todos xuntos. Por exemplo, na clasificación total temos aí no terceiro posto a Simón González, a Carlos Porto no segundo, en ese primeiro a José Canda. Si entramos na clasificación femenina, nese terceiro posto temos a Begoña Domínguez, no segundo a Luisa González e no primeiro a Edimar Brea. Esa clasificación xeral, tanto masculina como femenina. Aí temos tamén a Fran, que acaba de chegar á liña de meta. E aí os temos. A ver, Martín, por donde se halla, que ten que estar a puntiño tamén de chegar. Que saliu na mesma tandada. E mentras aí seguimos vendo chegar a corredores. E a verdade que temos que dar as gracias a todos os voluntarios, porque a verdade que, como decía Paco, Francisco, alcalde de Leiro, que como traballaron guiados, tanto por Luis como por Ramón, a verdade que as cabezas visibles que traballaron moitísimo para que isto fose posible. Tamén as gracias a Jorge e a José, que botaron aí unha mão moi importante. Así que moitas gracias a todos os voluntarios. Temos aí a Moncho, temos a Sandra, temos un mogollón de voluntarios que fan que isto pois sea posible, que podamos todos disfrutar esta festa do deporte, que os deportistas podan disfrutar tamén co añadido da seguridade, o sea que hoxe doble traballo para ser voluntarios, así que dámoslle as gracias a todos eles nesa cabeza do voluntariado, como organización, como cabezas pensantes, a Luis, a Ramón, e pois a todos os colaboradores que lle botaron unha mão movendo cousas, carrexando.
como a Jorge, como a José e a todos os veciños que lle botaron aquí un cable que fan posible que isto sea máis fácil. Tamén a Protección Civil do Ribeiro. Vexo que hubo hasta caída de todo. Si falta facer algunha cura, temos aí tamén os sanitarios. Ou se queren facer aí unhas curiñas que vai un pequeno resbalón. E mentre seguimos vendo chegar a corredores desta 37 edición. 37 edición que logo se dice da carreira popular de Leiro. Este ano se cadra cun aire moito máis pro. Aí ca federación controlando que todo se fai ben. Controlaron esas parrillas de salida que, bueno, a priori era complicado e moi ben, moi ben. Todos os corredores, a verdade que hai que darles gracias porque todos estaban atentos ao seu caixón de saída, o que o fixo todo moito máis fácil. E son agora mesmo as 11 menos 10. 50 minutos desde que se dio a saída do primeiro caixón. En a página de resultados.live recordade que podedes estar seguindo os resultados en directo, pero de momento a clasificación creemos que xa non vai variar na clasificación absoluta, pero si na de categorías. Carlos, vexote moi fino, algo pasa, algo lle quitaches. Hai moito tomate a noite pa cena. Aí foron esos quiliños ao palco, Carlos. Aí acabou tamén de chegar Alberto González a liña de meta. Noraboa, Alberto. Martín. Oiche, sabes que isto vai ir por detrás despois. Terme ventaxa, pero non te despistes. Raqueliña. Non lle dixe nada aos outros, pero cuidado que a equipación nova, que me está molando. Novo ano, nova carreira, nova equipación. Déixame ver. Bueno. Cuidado. Cuidado, Raqueliña, como se defende. Todos a buscar bons tempos. A verdad que esta carreira o permite. Recorrido super rápido. Aí chega Pirri ca súa compañía. E o noso Pepe. Pirri, mira como me la traes. Tú mira. Boa carreira. Vaiche acabar pasando por encima y lo sabes. Pepe, 20 edición levas. E tes o valor de salir no segundo caixón, como dio Armanda. E logo, quen dixo medo nin historias. Pero si teño que salir no segundo caixón, caen máis tar zapatillas. Madre mía. Ramón. Aí tamén chegou Ramón a liña de meta. Despois na clasificación que podedes ver en resultados.live. Podedes ver os vosos tempos xa non só na meta, sino que tamén podedes ver ese paso intermedio que había no kilómetro 3,6. Kilómetro 3,6 tamén había alfombra. E podedes ver as clasificacións. De momento, bueno, aí xa non, se non hai ninguna novedade,
a clasificación absoluta, tanto masculina como femenina, xa non se vai mover. Ese terceiro posto para Simón González, con 26 minutos, 31 segundos. A Carlos Porto, con 4 segundos menos, nese segundo posto. E con 10 segundos menos, 26 minutos, 17 segundos, a José Canda. Can I make it happen once again? Now I'm running in times that are frightening, but I won't let that break me. I won't let that take me down again. So you know my story. Well, I'll tell you a secret. Inside I was hurting. Inside I was crying out for more. Now I'm rolling through streets that are empty to find my destination. Ahí buen equipazo ahí también llegando en línea de meta, camiseta clásica, verdad que no pasa de moda. Ahí tenemos a Carlos entrando en línea de meta, acompañado. E despois, aí caras 11:30 máis ou menos, farase a entrega de premios, de agasallos. Máis ou menos cara a esa hora, entre 11:30 e 12, vai estar a horquilla onde se faga a entrega. E recordovos, en www.resultados.live, aí podedes ver en directo os resultados. Por si alguén ten xa curiosidade, entra aí xa en directo, pode ver. Recordade que tamén temos o streaming. Gran novedade, streaming, podemos seguir en directo as imaxes, agora mesmo retransmitindo esa ponte das Boldras, aquí cruzando o río Avia. Aí esos últimos metros ata a liña de meta. Aí estamos enfocando esa liña de meta, 55 minutos e 55 segundos desde que dio a saída o primeiro corredor. Eses caixós que estaban colocados de forma que cada 20 segundos iba salindo os corredores, 5 corredores cada 5 segundos. La verdad que un formato de contrarreloxo guapísimo, espectacular. E tamén temos que seguir insistindo na importancia dos protocolos COVID, o sea que importantísimo, tan pronto chegan, desinfección de mans, mascarilla nova que vos proporciona a organización, entrar a esa zona de deportistas, esta zona acotada que temos para nós, pois de forma segura, vamos a facer de forma segura, vamos a intentar que estes eventos deportivos se podan manter no tempo, se podan realizar sin ninguna dúbida, dado que vamos a intentar ser o máis respetuosos posibles. O sea que intentade manter a mascarilla posta cando estedes falando cos compañeiros. Non vos cortedes, hai máis mascarillas. Se a perdestes, se vos caeu, se a manchastes, se se mollou, collemos outra mascarilla, non vos preocupedes. E intentamos manter esa seguridade, Temos que entre todos lograr que isto se afiance, que podamos volver a motivación, que podamos volver ás competicións, que iso é o noso alimento. Boa carreira, sí señor, gracias a todos por vir desde incluso lexos a esta carreira de Leiro. Hai xente moi adicta a esta carreira, e se non temos aí o exemplo de Pepe con 20 edicións correndo Leiro. Así que procurade, por favor, manter esas medidas de seguridade, distanciamiento, e dentro aquí do circuito manter a mascarilla colocada. E xo veredes como vamos lograr entre todos poder cada fin de semana disfrutar dun evento deportivo, volver ao noso estilo de vida.
volver a empuxar o deporte na nosa sociedade. A verdade que o boom que houbo de corredores, de ciclistas, pois vamos ter obxectivos, que é o máis importante, obxectivos que disfrutar das carreiras populares, disfrutar da compañía dos amigos. Michel, 20 fino, estar volvendo os teus mellores tempos, cuidado. Se ao final vou meter que volver poñer a entrenar en serio, isto de salir a trote non vale. Depois andanse queixando, doime aquí, tuve unha lesión ali, non sei que. Non me fío, non me fío. E falando de lesións, tamén temos que dar gracias a todos os colaboradores e patrocinadores. E entre eles, falando de fisios, temos que dar tamén a fisioterapia a Martín Pérez, que ten a clínica en Carballiño. Darlle gracias tamén como colaborador. Tamén a Fisaude. E despois, ollo cos premios ao final, que temos unhas botellas de viño auténtico Ribeiro, auténtica calidade. Moitas gracias a esas adegas colaboradoras como a Vilerma, aquí do Ribeiro, a Coto de Gomariz, todas elas aquí ao noso carón, a San Clodio, tamén a Son de Arrieiro, a Bodegas Ventosela, a Pazo de Vieite, tamén a Terra do Castelo, a Viña Costeira e a Pazo Tizón, que tamén ten viñedos na zona de Boras. Denominación de orixen Ribeiro. Vai unha hora dende que sería a saída dos primeiros. Aí estaban animando a Susana García, compañeira de equipo. Noraboa, Susana, entrando en liña de meta. Aí tamén quero recordarlle que teño aquí na miña posesión unha chave, non ten chaveiro, unha chave dun coche, por si que apareceu no circuito, pois alguén lle falta, que se acordará cando queira abrir o coche. Teño aquí. Ramón, quen acaba de chegar aí, Diana López. Para che falta a chave para abrir o qué? Menos mal que apareceu, aparte que pequeniña. Ya la marchou. Nada. E tamén teño un chip amarillo por se alguén lle falta. Teño un chip amarillo, senón despois entregarei a Championship e se les identificarán o propietario. Que vos parece isto do streaming? Isto cuidado, poder seguir en directo a carreira, ver a meta, ver a imaxe de dron do pueblo. Guapísimo este formato. Isto vai se poñer de moda. Isto vai ser o top. Sean eses últimos 200-300 metros corredores das últimas tandas, esas últimas tandas que saliron 15, 16, 17 minutos despois do primeiro, salían cada 20 segundos, estuvo habendo salidas durante 17 minutos, hubo salidas cada 20 segundos. A verdad que os corredores hai que darles as gracias porque estuveron moi atentos, en ningún momento hubo
ningún problema de, oye, calemos o caixón, todo o mundo sabía o caixón, foron hábiles, rápidos. A verdad que iso é de agradecer. Moi ben, que houve momentos que dixe, madre mía, que se vai montar, e foi mallado, perfecto, foron pasando, ben, moi ben. Despois, a Federación de Atletismo, a Federación de Atletismo Galega estaban aí pues, controlando e dando as saídas dos distintos caixóns. O sea que funcionou moi ben. Non houve grandes percances. A verdad que podemos estar contentos e mentres ainda siguen corredores das últimas tandas aí no circuito. Vamos a acercar aquí as pantallas do streaming. Vemos ahora mismo en directo imaxes de dron sobre Leiro. La verdad que Leiro está metido nunha auténtica mancha verde de natureza. Aparte aquí ao meu carón está Paco, alcalde de Leiro. Paco, imaxen que estamos vendo ahora mismo en directo da área recreativa. Como se chama esa zona? O campo de San Pedro, que está pretiño ao campo da festa, que... E aí esa imaxen que estamos vendo agora mesmo é do campo da festa, onde se fan as festas de San Pedro, que foron fai estes días. E a verdade que imaxes preciosas nos está ofrecendo este streaming en directo. As imaxes tanto de dron como esa imaxen que temos ahora mismo en directo, que están seguindo a ese corredor que está nos últimos metros, acercándose a esa Ponte das Podras, donde se facía o mítico fuego de San Pedro en Leiro, que xuntaba muchísima xente dos alrededores que viñan exclusivamente a ver o fuego de Leiro, que esperemos, Paco, que po ano ou po siguiente, a ver como se ponga a cousa. Siempre a seguridade, siempre pois o Covid marca un pouquiño. Aí os vemos entrando nesa Ponte das Podras, cruzando o río Avia neses últimos metros, acercándose á liña de meta, eses 100 últimos metros, a liña de meta. Nesta zona do Salgueira, la verdad que unha zona que quedou perfecta, recién rozadiña. A verdad que o entorno é super agradable. E vos imaginadevos isto un día deses de sol, que Leiro sempre tuvo a carreira sempre coincidir un día de sol, de calor. Aquí chegan participantes deses caixós, deses últimos caixós, que despois veremos na clasificación o tempo, que realmente non nos podemos fiar por o reloj que estamos vendo no arco de meta, porque como iban salindo cada 20 segundos, ese tempo non é o real. Pero como vos iba dicindo antes, este entorno para días vos deses de verao, pois está un día para correr perfecto, porque as cousas hai que dicir, está un día para correr perfecto, a temperatura é a pedir de boca, nin calor nin frío, está estupendísimo, así que non podemos decir que o día non estuvera bo, día maravilloso para correr. Enhoraboa, boa ritmo. Aí están animando a Marta nesa liña de meta. Entrando e culminando eses 8 km 300 metros, 8 km 300 metros moi rápidos. E mentras estamos vendo que a cola de carreira, imaxen de dron, cola de carreira que temos no cruce ahora mismo de Verán, estáse acercando ao kilómetro 7,5, estará aproximadamente no kilómetro 7, que seguramente eso tamén se pode ver no streaming, a ver se dan colocado esa imaxen en directo de cola de carreira, imaxen de dron. Aí temos ahora esa imaxen de dron que nos están ofrecendo, donde temos a cola de carreira xusto no cruce que baixa ao campo da festa de Leiro. Cola de carreira acercándose a ese kilómetro 7,5, donde tamén tiñan un avituallamiento líquido.
Así que está xa dentro do último quilómetro de carreira. Aí estamos vendo participantes tamén entrando neses últimos metros de liña de meta. O sea que temos cola de carreira. Isto non me dixeron nada polo pinganillo. Isto é imagen en directo por dron. Cola de carreira no quilómetro 7,5. Mientras aí están entrando participantes en esta liña de meta nesta 37 edición da carreira de Leiro. Aí acaba de entrar David Otero. Hola, boa, David. Aí estes protocolos de desinfección de mans. Colocamos mascarilla. Importante manter os protocolos, manter as distancias. Bueno, isto ten que ser así. Vámonos a intentar para lograr que outros anos se poda repetir. Serafín, si me escoitas, Serafín. Si, tú que estás mirando para aquí. Po ano, prepárate. Vou entrenar solo para eso. Xa fai anos que entráramos xuntos en meta e eu dixe, non pode ser. Que me queimou! Como a tecnoloxía todo é posible, por ano vou levar un micro inalámbrico e vou intentar correr. Non pode ser, esta carreira hai que correla. As carreiras que máis me gustan personalmente, xunto ca San Martiño polo ambientazo tamén que ten, pero esta carreira de Leiro en torno que ten e despois a excusa de comer o pulpiño aí no centro, tomar algo na terraza. Iso non hai cartos que paguen. E cuidado, non teremos viño bo aquí ni nada, E mentas aí seguimos esas imaxes en riguroso directo de cola de carreira e vemos ese ciclista acompañando a cola de carreira que se está acercando a esa área recreativa onde se fai a festa de San Pedro. Mirade que imaxe máis bonita aí do río Avia, como está o entorno, esas imaxes do viñedo. Estamos no puro Ribeiro, señores. A verdade que dar gracias tanto ao Concello como a cabeza organizadora, Luís, a Ramón, por ter todo a pedir de boca. E as imaxes de dron, a verdade que nos regalan unha paisaxe increíble deste entorno, que non só para correr, sino para vir a dar un paseo ca family. É un entorno precioso. E aí temos cola de carreira nos últimos 400 metros. Aí vemos ahora a imaxen en directo na liña de meta. Temos a casi a totalidade dos corredores xa ca carreira terminada. Algúns incluso se atreveron a meterse no río e probar a agua, soltar pernas, dado que non podemos ter vestuarios por os protocolos COVID. E mentras, nos últimos metros, 300 metros para a cola de carreira, para culminar esta 37 edición da carreira de Leiro, 37 edición. E recordo vos tamén que podedes seguir
resultados en www.resultados.live. Ahí podéis seguir los resultados en directo de cómo está a clasificación xeral tanto masculina como femenina, que ahora tamén vos vou contar máis ou menos como vai, a ver se despois tamén podo ver a clasificación das categorías, a ver se non é complicado, vexo tamén esa clasificación por categorías. Pero en mulleres, terceira clasificada temos a Begoña, segunda a Luisa González e primeira a Edimar. E despois na clasificación masculina temos a Simón, a Carlos e a José. Nesa clasificación masculina e aí temos esas imaxes cruzando esta Ponte das Poldras aquí en Leiro. O último corredor tamén forma parte como os primeiros. E aí o vemos acercándose á liña de meta. Aí o temos, corredor, a ver si vexo o dorsal, cola de carreira, acercándose e culminando estes 8 kilómetros, 300 metros. Enhoraboa a Francisco Bao. Enhoraboa, Verdo Adams. Francisco Bao culminando esta 37 edición da Carreira de Leiro. Gracias aos voluntarios por ir acompañando aí todo o rato. Aparte da mellor forma posible, que acompañando sin ruido, sin emisións aí na bici e animando seguramente constantemente a ese corredor. Pompi, aproveita, dalle o último sprint. E sin olvidarnos tamén de Pompi, Antonio, que tamén estuvo durante moitísimos anos aí ao frente desta carreira, e isto tamén chegou hasta aquí gracias a esa xente. É como todo, é como ten que ser. Chegan os relevos, e así é a lei de vida, e é como ten que ser para que todo perdure. Donde uns arrancan e outros continúan, pero que non aparezca nadie que teña que pechar nada, que todo continúe. Así que vamos loitar contra este COVID tamén, que parecía que nos quería pechar, pero non vai poder ser. Vamos loitar entre todos, vamos poñer todos o noso grande área para que isto continúe. Así que en breves, según me diga a cabeza organizadora, en breves empezaremos ca entrega de trofeos. A entrega de trofeos que vamos a facer aquí donde estaba a saída. Xa temos o podium preparado, os agasallos, que hai que dar gracias, que eses agasallos moitos son delicatessen. Así que agradecerlle as adegas colaboradoras como pode ser Vilerma, Coto de Gomariz, San Clodio, Son de Arrieiro, Pazo de Vieite, Bodegas O Ventosela, Pazo Tizón, Terra do Castelo e Viña Costeira. Tamén agradecerlle, non sei se andan por aí, pero agradecerlle tamén aos voluntarios de Protección Civil aquí do Ribeiro, da Mancomunidade. Tamén agradecerlle a Protección Civil de Boborás, que están a tope tamén colaborando. Moitísimas gracias a Protección Civil de Boborás
Voluntarios que fan posible que isto funcione, cos engranaxes todos vayan ben. Moitas gracias tamén aos voluntarios de Atletismo Arenteiro, voluntarios aquí do Concello de Leiro tamén. A todos eles moitísimas gracias. E ahora en breve, según se vayan acercando os corredores, mantendo sempre un poquinho esas distancias de seguridade, sobre todo a mascarilla, pois empezaremos ca entrega de trofeos. Vale. Pois logo, como temos a Badal Novas que se teñen que ir para outro sitio, a ver si temos por aquí os tres primeiros. Vamos mirar si anda por aquí José Canda, que o vin que andaba por aí. José Canda si o temos, casi podemos falar con eles, preguntarlle que o que cenan para poder facer isto. Porque eu digo, eu ceno a noite un tomate con ensalada e o de siguiente me voy al palco. Non, algo ten que haber aí de gas, un arroz especial ou vamos a intentar preguntar. Vamos a ver eso, a ver si temos a cabeza de carreira que nos poda comentar un pouquiño. A ver si temos aquí tamén a Carlos Porto ou a Simón González na clasificación femenina. A ver si vexo tamén por aí a Begoña, a Luisa González e a Edimar Brea. Vamos mentras preparando o podio, os trofeos. Comentaba eu antes tamén, metedevos na página de resultados.live, así como sona, metedevos no Google resultados.live e aí podedes ver os resultados e seguimos preparándonos para despois. E que non pare la fiesta, por favor, que non pare la fiesta, que el cuerpo lo sabe y tiene gana de ella. Triste del suelo. La tarde se ha puesto triste, la lluvia tiene un olor que me recuerda al olvido de aquel amor. La tarde se ha puesto triste, la lluvia. Un corredor que me preguntaba ahora por la clasificación por equipos. Que non se marchen os equipos, por favor. Que non se marchen todos aqueles que se anotaron como equipo, porque hai trofeo para todos os equipos. Para os tres primeiros, lóxicamente, pero para todos aqueles equipos que se anotaron como tal, hai trofeo para todos, así que non vos vayades, os equipos, quedadevos por aí. Marián, traballón, fixestes hoxe aí, cuidado, traballón guapo. Non quero, gracias. Non vou esperar 12 da noite. Es que yo quiero correr como ellos. Ayuno a tope. Y el pan al palco, bueno, hoy no, que es domingo. Xa teño na posesión a clasificación tanto absoluta dos tres primeiros, de tres primeiras, como tamén a clasificación
por categorías. Recordamos que non son acumulativas, vale, non son acumulativas. E despois tamén a clasificación por clubes. Teña a clasificación completa dos clubes todos que se anotaron como tal e puderon puntuar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 clubes. 6 clubes chegaron a puntuar con ese tempo total. Teñan que ter un mínimo de corredores. E aí temos eses 6 clubes xa ordenados. Primer clube clasificado, Atletismo Arenteiro, como iba José Canda, madre mía. Segundo clube, quinta, la AstraZeneca. Muy bo ese nombre. Terceiro clube, Cabo de Peñas. Cuarto clube, equipazo tamén, Limia Activa. Ahí están en todas las esquinas, Limia Activa, gran equipo. Tamén no quinto posto, Alstem. E no sexto posto, Ponte a Correr. Esos son os 6 clubes que entraron nesa clasificación, pero igualmente hai trofeo para todos. Aí esa foto da organización, esa foto chula. Moitísimas gracias a todos eles, moitísimas gracias, porque realmente sin eles sería moi complicado poder organizar. Así que tamén, aparte de gracias ao Concello, gracias a Paco, gracias a todos os voluntarios de aquí de Leiro que fan posible a carreira. Así que se hai máis voluntarios por aí, non sei se tamén se pode acercar Luis e Ramón para esa foto. Moitas gracias a José e a Jorge que traballaron, que se llevou moito. Aí botaron a mao a tope. Esperade que aí vai Dora e Marián tamén para esa foto. Aí van. Foto dos voluntarios que fan posible que isto funcione. Tamén queremos lle dar as gracias á Protección Civil, tanto de aquí da Mancomunidade, á Protección Civil de Boborás. Mirade que foto guapa, sí señor. ¡Aplauso para eles! ¡Aplauso para eles! Podedemos sentir ben orgullosos por facer este tipo de bromas. Sí señor. E que culminen ben. Tamén darlle gracias ao posto da Guardia Civil aquí de Leiro, para que tamén todo discurra con seguridade. E moitas gracias á comprensión de todos os corredores e todos estades aquí mirando por respetar os protocolos, mascarilla sempre, distancia. Moitas gracias a todos. E ahora, moi en breves, a ver si facemos aquí algunha entrevista á cabeza de carreira. Moi en breves comezaremos co protocolo de entrega de trofeos. Ya temos os premios aí preparados para entregar tanto as categorías, os clubes, como a absoluta masculina e femenina.
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor. Said the bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor. Tell me, where the freaks at? Tell me, where the freaks at? Freaks at, freaks at, freaks at, freaks at. Tell me where the freaks at. Tell me where the freaks at.
Bueno, aí estamos tamén ahora retransmitindo en directo. Estamos co gañador da proba, gañador absoluto masculino, José Canda. Eu a verdade que te coñecía máis no como che iba a decir, no monte. Conocíate máis aí un tío salvaje, un tío que lle gustan as zonas complicadas, duras, técnicas. Pero este é un circuito totalmente chan e moi rápido. Sorprendeu moitísimo. Como viñas por aí? Que tal as túas sensacións? Bueno, inesperadas. Viña do monte, como diste, non sabía ben como iba a estar para a velocidade. E bueno, moi ben, moi contento. A verdade que o ritmo foi increíble, unha carreira que a verdade que é moi rápida. Non sei que ritmo che salió ti no Garmin, porque se somos xente de datos. A mí, por exemplo, se non se me volca no Garmin, é como se non entrenara realmente. Non sei se fuche sin reloj, así as sensacións. Cal foi o teu tempo final? 26, 17, creo. O sea, un ritmo moi alto, moi alto. A verdade que a veces cando pensamos, bueno, é que un corredor foi a 3, e que a 3, cuidado, ese é un ritmo moi alto. Tú fuches a 3 e pouco, 3:10 ou así, é un ritmazo espectacular. Si é certo que as apostas estaban, as miras estaban en Alejandro. Alejandro tuvo aí un problema físico, tuvo que abandonar. Tamén segundas oportunidades que tamén hai que estar aí. Sí, hai que estar aí e aguantar hasta o final. Sí. Que che pareceu, que iso tamén, a veces o preguntaba a xente, que che pareceu este novo formato, non? Estamos acostumbrados a carreiras todos xuntos, esa carreira popular onde salimos, pois, co ambientillo, con ese nerviosismo de codos con uns con outros, buscarte unha boa posición para que non te molesten. Que che parece a ti este formato así máis en plan contrarreloxo? Bueno, hacia o corredor, pois ten menos control da carreira, tes que ir hasta a línea de meta, vamos, apretando o que des, porque non sabes o tempo que poden facer os outros. Pero despois, pois non sei, igual é máis motivante hasta certo punto, sí. É un formato moi distinto, moi distinto. Pois sí, é verdad que non tens as referencias de dicir, vou moi ben, pero este vai mellor, vou apretar, non, vas regulando, desta maneira non podes regular tanto porque non sabes as referencias, vas un pouco ao teu reloj. Bueno, no teu caso, nin o reloj. Eso é a diferencia dun home que lle gusta as carreiras trail, que aí hai menos referencias, se cadra, que aquí, non, nas carreiras moi rápidas. Pois, José Canda, a nosa enhorabuena, esperamos que podamos fazer un formato ese que che gusta máis, de ir aí máis xuntos. Moitísimas gracias e enhoraboa. Gracias, José. Un gran corredor, aparte, sobre todo, o que máis me gusta dos corredores do trail, que é a humildade, esa forma de ver as cousas dunha maneira distinta. Tamén tiñamos por aí a Edimar, a ver se despois tamén podemos falar con ela. E ás 12 en punto, dá comezo esa entrega de trofeos, así que non vos vaiades lonxe, xa temos aí todo preparado. E tamén vou curiosear nos regalos, que vin que para os primeiros tamén hai estancia en casa rural, creo. Para o primeiro e primeira clasificada, cuidado, e viños de categoría. Vou cheirar por aí a ver que temos. Champion, contame, algo novedad, non me asustes. Así que apareceu un chip amarillo, 302 de Manoli Fernández, dorsal 302, así que se anda por aí Manoli Fernández. Ten aquí Championship, o seu chip amarelo en posesión, o sea que pode vir recoller para as siguientes carreiras. Non sei se anda por aí Manoli Fernández, dorsal 302. E antes andaba Marían por aquí, que tiña unhos sobres da Casa de Turismo Rural. Despois preguntámoslle que vai ser unha estancia para 2 persoas, para o primer clasificado e tamén para a primeira clasificada absoluta. Pois tamén temos estes lotes de viño e tamén temos da Almazara da Amanda Moura estes aceite de oliva e mel. Para que foron digan que non hai produto de calidade. Maravilloso. Galicia nese sentido non só paisaxe, sino tamén gastronomía. E aí temos a Marían, que a Marían é que tiña ese agasallo maravilloso. Marían, enséñame aí
este premio para o primeiro e primeira clasificada. Vale por unha estancia para dúas noites. Cuidado. E solo acompañado. A elegir. O sea, outra persona podes tú elegir. Non fai falta que estea no libro de familia. E despois, donde temos aquí? Amigo, nas instalacións de Camiño a casa en Ribadavia. Pois xa é un bo regalo, Dúas noites, casa de turismo rural para o primeiro e primeira clasificada na xeral a maiores dese lote de viño. E tamén vamos a dar as gracias a Bodal Novas por esa cobertura que vai facer da carreira de Leiro e difundir o deporte. Moitas gracias, Bodal Novas, por ese traballo que tamén é importantísimo, difundir unha forma de vida, un estilo diferente. Señores, estamos ás 12 menos cuarto, nun cuarto de hora faremos esa entrega de trofeos. Vamos a facer as 12 en punto, dado que así está a posto na páxina da carreira. E mentras vou aproveitar a dar as gracias ás adegas colaboradoras Vilerma, Coto de Gomariz, San Clodio, Son de Arrieiro, Pazo de Vieite, Bodegas O Vento Sela, Pazo Tizón, Terra do Castelo e Viña Costeira. Tamén agradecerlle os hostales, os bares aquí do pobo que tamén colaboraron, como pode ser o Café Bar Foro 2, o Gugallal, Bar Juan, Restaurante A Garrafeira, a Tenda de Leiro, tamén a residencia que temos aquí de maiores, aquí moi ao noso lado, moi pretiño, a Kerkus. Gracias a todos eles, e a verdad que a moitos máis. Temos a maquinaria Crispín, tamén sempre aí, a ferretería e droguería Avia, a casa de Tribunal Camiño a casa. Temos a Hormigones Vieite, a Gran Orega, a Juan Bóveda, a Compós Galicia, Fisioterapia Martín, está no Carballiño, a Fisaude, a Canteras Penido. Bueno, a verdade é que un sinfín de xente que aportou para que isto se pudera realizar. E tamén a institucións como a Deputación de Ourense, INORDE, Xunta de Galicia, Deporte Galego, Federación Galega de Atletismo e, como non, Atletismo Orenteiro. Unha das partes máis importantes para que isto pues adiante. Bueno, dentro dos colaboradores temos hasta a presencia dos propios jefes. Temos aí a maquinaria, a Crispín, que tamén sempre está... Crispín, siempre aí de público apoyando. Sí, señor, moi ben, gracias. O público tamén é importantísimo para encher e amenizar as probas deportivas. Da clasificación xa non me queda nada, como todo. Depois empezaremos con esa clasificación por categorías, donde temos a categoría de veterans C, B, A, e despois senior, tanto femenina como masculina, sub-20, sub-23, está metida na mesma clasificación, tanto masculina como femenina. E despois tamén a clasificación por clubes, estes 6 clubes que chegaron a puntuar, pero bueno, habrá trofeo para todos os clubes que se anotaron como tal, como clube. E despois a absoluta, tanto masculina como femenina. E outra cousa tamén que vin antes por aquí,
que a verdade é que nunha carreira popular é un toque de élite. Os premios. Temos trofeo para os 3 primeiros clasificados masculinos e femeninos, pero ollo co primeiro e primeira clasificada, que a maiores do trofeo, a maiores do lote de viño, a maiores desa 2 noites na Casa de Turismo Rural. Lévanse un premio económico de 200 euros. O primeiro e a primeira. Despois o segundo clasificado e segunda clasificada, un premio económico de 100 euros. E terceira clasificada, un premio económico de 50 euros. Xa dan para ir tomar algo por aí, A verdade que unha organización que se involucra pero moito, xa non só nos agasallos, sino tamén nestes pequeniños detalles e tamén os premios económicos que fan da carreira de Leiro unha gran carreira. Cuidado, primer clasificado 200 euriños, moi ben, Vale, pois temos todo preparado para en 10 minutos dar comezo con esa entrega de premios. De trofeos. E aquí xa a clasificación. E aparte vamos tamén facer a entrega en streaming. A verdade que é unha forma de se non podes vir a carreira ou si estar noutro sitio, noutro punto, podes ver a carreira como está aquí en meta ou como está en algún outro punto intermedio. Formato super guapo. ¡Vamos a la!
Aí o temos, vale. Pois vamos logo facer a entrega primeiro de categorías. E así que, si queredes, podémonos ir todos acercando un poquinho aquí a zona de podium. Xa temos aí o fotocol, o podium colocado. Paco, vou comprobar unha cousa por se acaso, porque non me fío, vou mirar aquí. 1,5 xustos aí de separación. Hai corriente suficiente, nada, está o protocolo perfecto. Vamos a empezar logo ca entrega de trofeos. Vamos a empezar pola clasificación sub-20, sub-23. Que che parece? Aparte xa temos aquí... Perfecto, así que eso tamén nos vamos recordar. Os propios corredores son os que van coller o seu propio trofeo. Así que temos aquí premios, os primeiros, tanto masculino como femenino. Así que clasificación sub-20, sub-23 femenina. Vamos chamar Antía Abad, Derdo Adams. Antía. Timerma, colles o primeiro, que primeira. Colles o teu trofeo, por favor, o podium. Aí temos Antía, súbete, sin medo. Cuidado cos calambres ao subir aos podium, que son peligrosos. E aí temos Antía Abad, aplauso para ela. Primeira clasificada nesta categoría sub-20, sub-23. Derdoanas. Chamamos ahora a clasificación masculina. No segundo posto chamamos a Manuel Pérez Mosquera. E no primeiro caixón desde o atletismo arenteiro, auténtico bicharraco, a Xosé Pérez. Aquí temos a Manuel, segundo clasificado. Colles ti mesmo o teu segundo. O podio, ya aí ven Xosé, auténtico trialeta, esas patas. Reventa bielas, aí se sobe o primeiro caixón nesta categoría sub-20, sub-23. Aí temos primeiro e segundo clasificado. Xosé con un tempo de 29 minutos 09, ritmazo. E pasámonos a clasificación senior femenina. Terceira clasificada desde atletismo arenteiro, a nosa Raqueliña, Raquel Castro. Terceira clasificada. Segunda clasificada, Cora Saborido. Cora Saborido se anda por aquí con 35 minutos 54 segundos. Raqueliña, colla aquí o teu terceiro agasallo para ir ao podio. O segundo para Cora Saborido. E primeira Patricia Varela. Patricia Varela Santiso del atletismo arenteiro. Estabas aí, con tal. Aí temos a Patricia collendo o seu trofeo. Aplausos para ela nesta categoría senior femenina. Noraboa, pasamos a clasificación senior masculina. Tercer clasificado desde o Club Ourense Atletismo, Alejandro Montero. Segundo clasificado, Javier de Dios desde o Compostela Atletismo. E primer clasificado desde o equipo gañador, desde o atletismo arenteiro, Marco Rodríguez. Alejandro o terceiro, Javier de Dios o segundo e Marco Rodríguez o primeiro.
Buena, Marcos, sí señor. Hay aplauso para él en esta categoría senior masculina. Cuidado co trofeo pouco a pouco cando o usedes. Pasamos á categoría veterans a femenina. No terceiro caixón temos a María Rodríguez. Segundo caixón para Cristina Vázquez Troncoso. E no primer caixón Cristina Crego Vázquez. Nesta categoría veteranas a María no terceiro caixón María Rodríguez. Segundo caixón para Cristina Vázquez. E primer caixón para Cristina Crego. A ver si temos por aí a Cristina Crego e a María Rodríguez. Si non se marcharon, si non guardamos yo para despois, sería María no terceiro caixón, Cristina Vázquez no segundo e Cristina Crego no primeiro. Non as vemos, pois o aplauso damos igual. Súbete aí ao segundo caixón, Cristina. Un tempo de 37 minutos 46 segundos. Eses 8 kilómetros 300 metros. Noraboa, Cristina. Clasificación veteranos a masculina. Tercer clasificado. Este sona de mogollón, Marián. Este de aquí. Un esclavo, un traballador, horas e horas. Onde a tarde era como un saco de nervios, andaba por aí electrónico. Madre mía, a muller unha santa. Cuidado coa muller, Chamamos ao terceiro podio a Luis Iglesias. Cabeza visible desta carreira. Se entra hasta por atrás. Sabes calé? Oteo, colle aí. Tercer clasificado Luis. Segundo clasificado Albino. Albino Fernández no segundo caixón. E outro grandísimo bicharraco que tamén entrena moito por estas zonas. Donde anda Iván do Campo. Non está, marchou Iván do Campo. Caramba, gana de subir a mí por él. Pois logo subimos aí o podio. E aí temos a Luis Iglesias e a Albino. E no medio está Iván do Campo, omnipresente. Moi ben, enhoraboa, pasamos a clasificación veteranas A, B. Veteranas B femenino, terceiro posto para Marisea Astorga, que ven desde o equipo Ponte a Correr. Segundo posto para Ángeles Iglesias, desde Moraña en Ruta. E primeira clasificada desta categoría veteranas B, Mónica Novoa, que ven desde o box 001 Ourense, Rumanía. Aquí temos a Mónica. E aí estemos subindo a ese podio. Podedes subir sin medo si queredes. Aí está. E aí temos con ese agasallo, esa botella de viño nesta categoría veteranas B. Pasamos a categoría veteranas B masculino. E no terceiro posto Jamed, desde o Club Ourense Atletismo. No segundo posto a Santiago García. E no primeiro posto a Fernando Reino, desde Atletismo Arenteiro. Así que facemos chamamento no terceiro posto Ahmed, que está aí. Terceiro posto Ahmed, por favor, si podes recoller o teu agasallo. Segundo posto para Santiago García. E para Fernando Reino, desde o Atletismo Arenteiro, o primeiro. Fernando, podes coller a túa botella.
Aí se suben Aí se suben ao podium. Santi, xa fallaste o equilibrio. Nesta categoría Veterans B, a Meda, Santiago e a Fernando, moitas gracias por participar nesta 37 edición da carreira de Leiro. Pasamos á categoría Veterans C. Garda dentro, non empeces aínda. Veterans C con femenino, con dúas participantes. Segundo caixón para Elena González. Elena González, segundo caixón. Aí ven. E para o primeiro caixón, Manuela Rodríguez. Manuela Rodríguez, o primeiro caixón. E aí se soben a ese podio tanto Elena González como Manuela Rodríguez. Nesta categoría Veteranas C, neste novo formato de contrarreloxo. Categoría Veteranos C masculino. Terceiro posto para Javier Toro, desde Overseas Nutrición Deportiva. Aí ven Javier Toro. Segundo posto para Juan Rivas. E primeiro posto para Jorge Pereira. Javier Toro no terceiro posto. Segundo para Juan Rivas. E primeiro para Jorge Pereira. Aquí os temos. Toro, terceiro caixón. Juan Rivas o segundo. E Jorge Pereira o primer caixón. Aí podedes subir o podio para esa foto. A verdad que se fai raro con tanta distancia, verdad? Que sempre hai o abrazo dos tres. Pero bueno, este ano é o que toca. Aplausos para ele nesta categoría Veterans C. Pasamos ahora a clasificación de equipos. Así que ahora vamos a chamar... Luis, chamamos a un representante de cada equipo, mellor. Así mantemos un pouco as distancias. Así que, un representante de cada clube. Sexto posto para o clube Ponte a Correr. Un representante do clube de Ponte a Correr que poda coller aquí o seu agasallo. Ímonos colocando para esa foto de equipos. Aí, vexo o ritmo. Xa o dice o nombre do clube. Véngala, parece. Dese clube Ponte a Correr. Vou chamando xa o segundo clube, Alex Team. Nese quinto posto, algún representante de Alex Team que poda recoller tamén o agasallo e poñémonos aí para a foto de family. Cuarto equipo, Línea Activa, que sei que andan por aí. Sexto posto para Ponte a Correr. Quinto posto para Alex Team. Quinto posto para Alex. Aí podemos poñer aí polo medio. Sexto posto para Ponte a Correr. Tamén nos podemos poñer por aí así no medio. Línea Activa. Nese cuarto posto poñémonos, a ver, aí mantemos aí un pouco o protocolo. Terceiro posto para Cabo de Peñas. E ven o seu corredor máis rápido. Aquí temos a Michel. 33 minutos recollendo tamén o terceiro. Para o terceiro posto, aí sube Michel. Segundo posto para Quinta de AstraZeneca. Aí ven tamén un representante. Segundo posto. Eu puxen AstraZeneca, estou aquí, Ahora sí, o
O primeiro día, macho, pasei moi mal, E aparte todo valiente, non tomo paracetamol, aí a noite digo, noto así unha sensación rara, e dice a moza, que che pasa? Nada. Madre mía, AstraZeneca. Pero bueno, buen equipo, mejores personas. Primer clasificado, correndo na casa. Tenemos algún representante, non creo, ainda está nervioso. Atletismo Arenteiro. Atletismo Arenteiro, a ver se hai algún representante que non sea Luis, porque Luis está fora de combate. Luis, por favor, colla aquí, que é o único representante que está cercano. Ou se non, algún representante máis por aí. Albino, vente para cá, que este está desaparecido. Estar máis cerca, pilla aquí. Colla aquí o agasallo. O se Luis está moi a tope. Terá que tomar un adiro incluso, despois por si acaso. E aí se sobe representante de Atletismo Arenteiro o primeiro posto. E aí temos os agasallos a estes 6 primeiros clubes clasificados en rematar a carreira de Leiro e puntuar. Noraboa a todos eles. E agora queda a cren da cren, dos que van casi a 3 o kilómetro. Aí estamos todos aspirando a eso, a correr a 3. Clasificación femenina e clasificación masculina desta absoluta. Clasificación femenina desta absoluta de Leiro, desta 37 edición. Terceira clasificada desde de atletismo Ourense, creo, Begoña Domínguez. De Begoña Domínguez. Begoña, cal é o clube agora? Ourense Atletismo, non me equivoquei. Moi ben, pois aí colles o terceiro co seu premio económico. Aí se sube o terceiro caixón. Segundo caixón para Luisa González. Luisa González. Aí se acerca tamén un tempo de 31 minutos 26 segundos. A ver si se dan armados, Luisa. Aí recibes a botella de viño, ese pack con aceite e mel, un regalo ben chulo, e ese premio económico de 100 euros. E primeira clasificada, rimazo increíble desde o club Ourense Atletismo, Edimar Brea. Aquí se acerca Edimar Brea con un tempo de 28 minutos 52 segundos. A coller o seu agasallo. Edimar, aquí tes unha noite, no, dúas noites na Casa de Turismo Rural a disfrutalo, podes levar a quen queira, non tens por que decir a quen. Tú disimula. Son dúas noites, podes ir probando, non? E aí sube Edimar, co seu premio económico tamén de 200 pavos. E aí temos o podio femenino. Aplausos para elas. E moitísimas gracias por vir a esta 37 edición da carreira de Leiro. A poñer o listón moi alto, moi alto. Gracias a Begoña, Luisa e Edimar. Clasificación absoluta masculina con un tempo de 26 minutos 31 segundos desde o club Ría de Foz, Simón González. Aquí temos a Simón González que si pode coller os seus agasallos. Vente acá, Simón, colles tú aí ti mesmo os agasallos. O sobre co premio económico de 50. Segundo caixón. Tamén era xa un dos grandes favoritos desde a Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Carlos Porto. Con 26 minutos e 27 segundos. Fixo 4 segundos menos que Simón. Aí se sobe o segundo caixón. A súa botella de viño, o premio económico. E ese pack con aceite e o mel. E primeiro clasificado desde o atletismo arenteiro, José Canda. Aí temos a José Canda
pouco acostumbrado a ser youtuber, pero somos youtubers, tío. Somos alma de las redes sociales. Y antes dixeronme por aí, ¿no tienes Instagram para etiquetar? No, ¿qué dices? Ahí tenemos a clasificación absoluta masculina. Esperando para subir ao podio hasta que chegara José Canda. E aplausos para el gran tempazo aí fixeron. Moi axustados, 26-17, 26-27, 26-31. Axustadísimos. E con este podium queremos lle dar as gracias a todos os voluntarios, a todos que fixeron posible que esta carreira fora adiante. E como non, moitísimas gracias a todos os corredores que respetastes moi ben esta nova situación. E eu creo que isto pode seguir, isto pode volverse a facer. Este é un formato diferente, pero moi bonito. Así que votemos de que isto continúe. O vou facer ten que impoñerse. Viva o deporte, viva estes domingos de mañá. E moitísimas gracias, Paco, por o traballo feito. A todos os colaboradores do Concello para que isto estuvese así de guapo. E ahora solo queda unha cousa: a disfrutar do día e a comer. Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Jungle.